Hoxe quero vos contar unha fermosa historia que aconteceu fai moito tempo, tanto como 2019 anos. Nun pobo chamado Nazaré vivía María, unha rapaza que, igual que outras da súa idade, axudaba na casa seguindo as instruccións dos seus pais. Un día, cando estaba limpando a entrada da casa, recibiu unha visita moi especial. Solteira, non teño marido. María, xa eres de gracia. O Espírito Santo irá sobre ti, e o poder de Deus curarte da tua sombra. Lo que nacerá de ti será chamado Fillo do Altísimo. Quero que saibas que a tua prima María tamén está agardando un fillo. Vai visitala e dalle a boa nova. Eu son a servida do Señor. Fágase en min tal e como te dixetes.
contoulle a súa nai todo o que lle dixera o anxo. Logo, preparou o necesario e foi visitar a súa prima Isabel para contarlle o acontecemento tan especial que acababa de vivir. Bendita ti entre as mulleres, e bendito o froito do teu ventre. Estou leda de merecer que veña a visitarme a nai do Señor. A miña alma glorifica a grandeza do Señor, e o meu espírito está leda en Deus, meu Salvador, que escolleu esta humilde servidora, e desde hoxe todo o mundo chamarame benaventurada. María quedou con Isabel ata que lle naceu o neno. De volta na súa casa, contoulle o seu prometido Xosé que estaba embarazada polo Espírito Santo de Deus, pero Xosé non creeu o que lle dicía e alborizouse moito. María, pensas que vou creer semellante fantasía? Xosé, o que te digo é a verdade. Eu non sería que de facerche unha cousa así. Pois eu non te podo creer. Escoita, solamente a nosa familia sabe que estamos prometidos. Así que marcharei lonxe e non serás atrasada por ninguén. Así non podo casar contigo. Xosé, desperta, érguete. Non teñas reparo de tomar a María como a tua esposa. O neno que está agardando non é obra de ningún home, é obra do Santo Espírito de Deus. E ti será o seu pai, e chamarás Jesús, porque será o Salvador do mundo. Xosé casou con María e foron vivir xuntos mentras Xosé traballaba no seu taller de carpinteiro. Entón, o emperador de Roma, Tiberio Augusto, mandou que todos os habitantes de Galilea foran a empadroarse no seu pobo de nacimento. Así que Xosé, xunto con María, viaxaron a Belén, que era o seu pobo natal. Estando ali, María sentiu que o parto estaba próximo e axiña comenzaron a buscar onde poder acollerse, pero Belén estaba teigado de xente que viñera a empadroarse. Despois de percorrer varias pousadas sen atopar unha habitación, acodiron á última que atoparon. Boas noites, boa muller. Vimos de lonxe e buscamos un lugar onde pasar a noite. Pois, séntocho moito, pois non tengo sitio onde poder acomodarvos. Pero é que a miña muller está de parto. Non podes deixarnos na rúa como se fósemos cans. Que queres que faga? A casa non dá máis. Xosé, o neno quere nacer. Por favor. Teño ese cortello. Acomodarvos nel. Cando menos estaredes o quente. E deste xeito tan sinxelo, produciu o acontecemento máis maravilloso que presenciou a humanidade, o nacemento do Fillo de Deus feito home.
seguiu sen saber o que acontecera non foron os grandes señores, senón un grupiño de pastores que estaban no monte coas ovellas. Non teñades medo, as boas que traigo son de gran delicia. Ide a Belén, por ali vos naceu o Salvador. Cando Xesús naceu, reinaba naquelas terras Herodes, o grande, un rei moi cruel. Chegaron entón uns magos que viñan do oriente e foron preguntar no Pazo Real onde nacera o rei. Que queredes? Queremos ver ao rei. Agardade. Benvidos ao meu país, ao meu pazo. Que vos trae por aquí? Queremos ver ao rei dos xudeus que naceu nestes días. Descubrimos a súa estrela no ceo de oriente. Ela guiounos hasta este lugar e queremos rendirle adoración. Bueno, tendes o meu permiso para buscalo. E se o atopades, decidesme onde está, que tamén vou eu. Un anxo avisou os magos para que non lle descubriran a Herodes onde estaba o neno, porque quería matalo. Logo chegaron onde estaba o neno coa súa nai e con Xosé. O primeiro, Melchor, ofreceulle ouro, recoñecendo a Xesús como rei. O segundo, Gaspar, presentoulle unha caixa con incienso, que é o símbolo que o recoñecería como Deus. O terceiro, Baltasar, ofreceulle unha caixa de esencia de mirra, representando o sofrimento que Xesús padecería tempo despois. E así, meus nenos, remata esta historia que ven a ser o comenzo da salvación da humanidade acadada por Xesucristo coa súa morte e a súa resurrección. E agora, ímonos tamén agasallar a este neno tan especial.
Agora, xa que estamos todos, aqueles que queirades, aproveitade para ir a adorar tamén o Neno Xesús. E imos adoralo todos cantando esa canción que todos sabemos, Los peces en el río. Hoxe connosco, vou a pedir que se acerque Ilduara Perianos para aquí, se tan amable, que veu desde Santiago correndo unha das mellores voces que temos en Galicia. Ela é soprano sinfónica, non? Da Sinfónica de Galicia. Moitísimas gracias por estar connosco. Gracias a ti, José Antonio. Isto é que fai un embolado a últimas horas da noite cando enchaba por teléfono e lle collen o teléfono, non? De verdade, moitísimas gracias. Te quero dar as gracias a mamá do Neno Xesús que temos aquí, que el Neno Xesús está comendo porque lle toca comer, pero tanto ela como a mamá para Brigitte e para toda a súa familia, un aplauso moi grande. É a primeira vez en 5 ou 6 anos que levamos con este evento que temos un Neno Xesús de verdad. Así que para o ano que ven el xa será maior, así que se alguén se decide poñerse a él, ainda está a tempo, Quero dar as gracias tamén de maneira moi especial a Carlos Pérez, que está aquí, que fixo todos os decorados, como a Marita Mira, que está aí, que levou muitísimo traballo a todos e cada un dos nenos, das personas que estiveron participando deste acto. Non nos vou a nomear a todos, pero son todos exactamente igual de importantes, que este ano moi importantes para min, este ano foi un ano moi especial para min, e si cabes que todos os anos son especiales, este ano, de verdad, a todos vos, inmenso. Técnico de luces y de sonido, Luis Alejandro Fernández, que está aquí. Alex, ven para aquí que te besa, anda, ven que te besa. A Manuel, que está por aí coa cámara de fotos. Por favor, onde está Manuel? Onde se meteu? Onde se meteu Manuel? Manuel anda por aquí.
E a todos os que fan posible, a todos os que fan, Carlos, non te vayas, vete para aquí, que ti tens que estar aquí. Xa sei que tens que gravar, pero a todos, de verdad, moitísimas gracias. Vos desexamos a todos, de verdad, un buen Nadal. Que os Reyes Magos, señores Reyes Magos, cos nenos que estiveron hoxe aquí, eu sei que se portaron moi ben, non vos poñades moi tercos e traedelle regalos como Dios manda, Nunca mellor dito que como Dios manda. Se ahora alguén de vostedes se quere quitar unha foto aquí no portal de Belén, vamos a deixar unos minutos cunha música, nos vamos a quedar todos aquí ubicados para que vos quitedes unhas fotografías. Vos desexamos feliz Nadal, próspero ano 2020 e moitísima sorte e saúde. E por certo, non nos tocou a lotería, pero temos o reentrego.